é unha das conferencias que imparte esta semana en Lugo a misioneira mercedaria de Berriz, María José López Cabezón, dentro das actividades organizadas pola Delegación Lucense de Manos Unidas coa finalidade de loitar contra a fame no mundo. Neste caso, a charla desenvolveuse baixo título O efecto ser humano, a única especie capaz de cambiar o planeta, na que López Cabezón se referiu, entre outros asuntos, ao cambio climático que afecta especialmente aos máis vulnerables. A misioneira, que pasou 25 anos entre Nicaragua, Guatemala e Ecuador, abogou por seguir renovando o compromiso de solidariedade na procura de colaborar na busca dunha vida digna para todas as persoas. O deputado de formación Miguel Fernández asistiu a este acto, no que tamén participou a presidenta de Manos Unidas en Lugo. Segundo Josefina Varela, o obxectivo do programa de actividades organizados esta semana é sensibilizar e recadar fondos para financiar os distintos proxectos que esta ONG ten no chamado Terceiro Mundo. Está previsto que a misioneira se reúna co obispo Alfonso Carrasco e co alumnado do IES Nosa Señora dos Ollos Grandes.